Teño dúas patiñas e a verdad que os patos teñen unhas alas moi grandes e son capaces a voar moi alto e o lesos que lle dé a gana. A ver, voan e volven, non hai tanto problema. O que pasa é que vaime para o sitio onde teño plantadas as rabisas e vaime comer as rabisas. O sea que puxen unha rede para que non pasen, para nada. Entonces, con todo o dolor do meu corazón, teño que cortar as plumas de unha ala. Deixámoslle as dúas ou tres primeiras, para que quede bonita igual e non se lle note, e quitámoslle as secundarias. E se me viñeras a axudar, casi era capaz. E agora puxenlle a rede para que non me foran as rabisas, esa estaba ali. Xa te mirín, pero xa te deixen. Me han de volar igual, porque teño costume. Algo ha de volar. Pero Non fai falta chegar hasta todo. Bueno, mija, si deixo lo penso. Claro, é para deixala pensa de un lado, porque así, se lle corto as dúas, a mellor aínda capaz a voar, pero estar descompensada, desequilibrala dun lado, e así non é capaz a voar. Vaite. Ves? Non se lle nota nada, porque ao deixarlle as tres da esquina está bonita igual. Ves? Estírate, pavo. Ela sigue estando guapa e nós vamos a poder deixar medrar as rabisas. E agora vou a pola outra pata para lle facer o mismo. Tenme que axudar a coller a outra pata. Ue. Ue. E ti di que vas, ti pasme por traballar, non por coller un pato. Bueno, despois de 200 kilómetros barra lisa, conseguín collela. Así xa está quietiña. E facemos igual. Taca, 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 taca. Ai, e agora Ala. de vuelo. Que pau. Non se lle nota. No, deixarlle as tres de atrás non se lle nota, está guapa. É que se non voan tanto que se poden ir polo mundo, como a Facundo, verdad, abuela? E despois, se non son capaces a volver ou se asustan, poden quedar por aí e son carne de raposo. Pola noite ven o raposo e se las papa. Non quería, mira que as deixín todos estes días, pero que va, voan altísimo.